Primeiro recordamos que a poboación é o conxunto de persoas que habitan nun territorio. Por exemplo, a poboación de Galicia serían o número de persoas que habitan nesta comunidade autónoma de España. E tamén que os territorios poden ser moi diversos, rurais e urbanos, pequenas aldeas e grandes cidades, provincias ou continentes. A poboación pode clasificarse de varias formas. Estas formas son segundo o sexo, as idades e o traballo. Clasificación polo sexo. Oficialmente temos poboación masculina e poboación feminina. Poboación masculina está formada por toda a poboación que estea rexistrada como home no rexistro civil. Poboación feminina está formada por toda a poboación que estea rexistrada como muller no rexistro civil. O rexistro civil é un lugar normalmente que está nos xulgados onde temos que rexistrar aos nosos fillos e fillas cando nacen, se casamos. Clasificación por idade. Poboación nova, poboación adulta e poboación anciá. A poboación nova son todas as persoas ata os 16 anos. A poboación adulta son todas as persoas entre os 17 e os 65 anos. A poboación anciá son todas as persoas maiores de 65 anos. Clasificación por traballo. Temos a poboación activa e a poboación non activa. A poboación activa é a poboación adulta que traballa ou está en busca de emprego. Dentro da poboación activa temos a poboación ocupada, formada por as persoas que reciben un diñeiro a cambio do seu traballo. E tamén está, dentro desta poboación activa, a poboación non ocupada. Están dentro deste grupo as persoas en busca do seu primeiro emprego e as que están en paro por non ter traballo. Imos agora coa poboación non activa, que está formada por diferentes grupos
de persoas adultas ou anciáns. Os xubilados e xubiladas, que son persoas en idade anciá que reciben unha pensión tras rematar a súa etapa como traballadores. Tamén son xubilados e xubiladas as persoas en idade adulta que reciben unha pensión tras sufrir algún accidente laboral ou porque, por calquera outra circunstancia, xa non poden incorporarse novamente ao mercado de traballo. Persoas que traballan, por exemplo, coidando a súa familia e que non perciben a cambio un diñeiro polo seu traballo, tamén son da poboación non activa. E por último, os estudiantes son as persoas en idade adulta que se están a formar estudiando e aínda non se incorporaron ao mercado de traballo. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Responde. Unha muller preñada con traballo que está de baixa é da poboación activa ou non activa? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A resposta é que pertence á poboación activa, xa que ten traballo e despois vaise incorporar a el. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.